Moi boas, hoxe mesmo publica o Boletín Oficial do Estado a modificación que estábamos esperando do baremo do concurso xeral de traslados. Así que o que vou facer neste vídeo vai ser explicarvos as novidades que trae este novo baremo do concurso xeral de traslados en comparación co baremo que tiñamos ata agora. Tedes que ter en conta que este é un Real Decreto estatal e hai certa marxe para que as comunidades autónomas concreten a puntuación de determinados apartados que ides ver que vou ir mencionando durante o vídeo. Para coñecer a puntuación concreta que a Consellería lle vai dar a estes apartados que ides ver no vídeo, temos que esperar máis ou menos ao comezo do curso que ven cando se negocie a convocatoria do vindeiro CXT. Non vos preocupedes que aquí estarei para informarvos de todos estes apartados que neste vídeo ides ver que están un pouco incompletos. E sen máis, imos xa co vídeo. O primeiro apartado do baremo é o da antigüidade, e dentro dela comezamos pola antigüidade no centro. Ata agora obtiñamos 2 puntos cada un dos 2 primeiros anos, 4 o terceiro e 6 a partir do cuarto ano. Agora obteremos 4 puntos o primeiro e segundo ano, 6 puntos o terceiro ano e o cuarto e seguintes 8 puntos ano. Tamén aumenta de 2 a 4 puntos cada ano que teñamos como funcionariado de carreira con destino provisional antes de obter o primeiro destino definitivo. A mesma subida de 2 puntos verémola tamén por cada ano nun posto ou centro de especial dificultade. Agora serán 4 puntos ano que se sumarán á puntuación do apartado 1.1.1 ou 1.1.2. Na antigüidade no corpo non hai cambios, polo que a puntuación seguirá sendo a que vedes na pantalla. Tampouco varía a puntuación por pertencer ao corpo de catedráticos. No apartado de méritos académicos, cuxa puntuación máxima continúa a ser de 10 puntos, hai cambios mínimos que afectan ao título de doutor ou doutora que pasa de 5 a 6 puntos, aos graus que se obteñan a partir doutras titulacións e que polo tanto non se cursaron na súa totalidade e que pasarán de puntuar 5 a 2,5 puntos. E por último, os títulos profesionais de música e danza que pasan de puntuar punto e medio a 2 puntos. Máis cambios hai no apartado destinado ao desempeño de cargos, cuxa puntuación máxima aumenta de 20 a 30 puntos. Cada un dos cargos que puntúa sobe medio punto, polo que a dirección pasa de 4 a 4,5 puntos, outros cargos directivos de 2,5 a 3 puntos e outras funcións docentes tipo titoría, coordinacións, etc. pasan de 1 punto a 1,5 puntos ano. Para estas últimas funcións docentes ata agora había un máximo de 5 puntos, mais este novo Real Decreto indica que o máximo podría chegar a ser de 10 puntos, algo que terá que concretar a Administración galega na orde co que o próximo curso convoque o concurso xeral de traslados. Tamén hai varios cambios no apartado de formación e perfeccionamento, que pasa dunha puntuación máxima de 10 a 15 puntos. Agora haberá un mínimo de 9 puntos ou que veñen sendo 900 horas por actividades de formación superadas. No caso das actividades de formación impartidas, que a día de hoxe outorgan unha puntuación máxima de 3 puntos, será de novo a Administración quen teña que concretar a súa puntuación na vindeira orde que convoque o CXT do vindeiro curso. Outros dous cambios importantes dentro deste apartado é que pasa a puntuar a competencia digital docente ata un máximo de 3 puntos, sendo de novo a Administración quen debe concretar esta puntuación por cada certificado. E outra novidade é que puntúan certificados de linguas estranxeiras tipo Cambridge, Trinity, Camões, etc. No caso destes certificados de idioma estranxeiro e de competencia digital docente é o igual que no apartado 3.3 onde puntúan os certificados de escolas oficiais de idiomas, só puntúa o certificado de nivel superior no caso de posuir varios. Ademais, se se presentase un certificado do mesmo idioma nivel no apartado 3 e neste, só valorará nun dos dous apartados. Por último, hai tamén unha lixeira modificación no apartado de outros méritos, que consiste en que pasa a obterse puntuación pola titorización de funcionariado en prácticas, sendo de novo a Administración galega a que terá que concretar a cantidade na futura orde que convoque o vindeiro concurso xeral de traslados e que no seu momento explicarei nun novo vídeo, así que ata daquela.